Señoras e señores, son as 6:31 da tarde, como cada tarde estamos cociñando en directo na Televisión de Galicia, como cada tarde estamos no A Voltas co Prato. Ainda non nos seguides nas redes sociais? Non nos seguides? Por moi mal. @Voltas co Prato, e están penduradas todas as receitas que facemos todos os días do ano e que cociñan dúas persoas maravillosas, que neste caso son Xulio e Estefanía. Un aplauso para eles. Estuvo ben a trabada xa inicial. Sí. Xa a trabada para empezar, ben. Non vas dar chapa na vida, Non levo a chapa na vida, Hoxe non levamos nós tampouco, que non se esqueceu. Non puxeste sin a chapa do programa. No. Hoxe dixemos, vamos a ser solidarios con cañotas. Non pasa nada, outro día que non cobrades. Así Así. vas a ser ti de maior, ves? Sí. Sin chapa. Sin nada, non? Sin nada, bueno. E ti sin cartos, que non chupo pájaros. No. Bueno, señores, eu creo que... Nin onte tampouco, bueno. Señores, creo que podemos facer unha cousa moi interesante hoxe a golpe de venres. Imos ver que nos trae María José de Teo. Son María José, dos Tilos, de Teo. A nosa familia é moi extensa e agora hai moitos diabéticos. Entón eu propoño un intercambio. Eu dou unha receta de muesli e vos dadesme un postre rico, caseiro, sin azúcar, de postre para esta xente. Fai falta unha batidora para triturar. Trituramos os dátiles, mezclamos con un pouquiño de auga e despois os froitos secos e aos copos de avena. Mezclamos todos e metémolo nunha bandexa do forno a 200 grados, 10 minutos. Revolvendo de vez en cando, añadimos unha onza de chocolate sin azúcar en chasquiños ou ralada. A ver que nos decides. Dico. Ai, María José acábanos de poñer unha misión imposible. Os nosos cociñeiros van ter que cociñar sen azucre. Hoxe, no Voltas co Prato. Ela propoñía un muesli. Que che pasa? Sen azucre. Que che pasa? Que me puxeme un pouco... Ela vai intercambiar un muesli. Puxeme un pouco... non sei. A ver, dobrador. Intenso. Entendes? Bueno, ela vai intercambiar un muesli. Falaba dun muesli sen azucre. Non sei que idea tedes vos. Estefanía? A miña receta é similar, pero bueno, eu en vez de muesli vou usar avea. Que bueno, muesli tamén a veces leva avea. Pero a E vou facer avea unhas non leva galletas. muesli. Non. Pero o muesli a veces leva avea. Sí. Ajá. O sea, non é difícil de entender. No, eu entendino. Ah, Eu vale. entendino. Pero non parecía. Costoume un pouco, pero entendino. E Xulio Mato que vai facer? Pois eu vou facer unhas magdalenas. Sin azucre. Vai facer unhas magdalenas sen azucre. Sin azucre. É un acompañamento sin azucre tamén. Pero eu teño curiosidade por saber... Ela non pide muesli. No. Pide receta sin azucre. Sí. Pois eu fago unha receta sin E azucre. como vas facer sen azucre? Pois non botando azucre. Ah. Claro. A ver. Hoxe estás un poquinho Non o pensar, tenso, Non o pensar, o de que non lle vos sí. botar azucre. Bueno, pois... Estás intenso. Sí, hoxe, estou cañotas. intenso. Señoras e señores, temos unha misión imposible no A Voltas co Prato. Hoxe, cociñamos en azucre, marchamos con Xulio Mato. Venga, vamos alá. Gustouche, Sí. A musiquiña. Teño que dar grazas á xente que pensa nestas cousas, Pois sí. Que son uns cracks. Sí, porque eses veñen Auxía. cedo para traballar. Veñen cedo para traballar, Sí. non? E pensan estas cousas. Claro. Xa. Mira, o que teño aquí, Ajá. que moitas veces descartamos, porque están, parece que dá a sensación que están Non dixeches pasados. o que tiñes aquí. Dixo, o que teño aquí, que moitas veces descartamos. Son plátanos. O que teño aquí, Plátanos. o que teño aquí, que moitas veces descartamos, Ajá. son plátanos moi maduros. Ajá. Vale? Que pasa cando están moi maduros? Que están moito máis doces. Correcto. Claro, entón, pues, vamos a aproveitar o dulzor destes plátanos e vámonos a utilizar para edulcorar o noso... Son os que se utilizan tamén, por exemplo, para facer tortitas ou así, non? Sí, claro. Os que están máis maduriños. Porque están máis doces. Porque están máis doces e son millores de esmagar. Ves. Isto vai sustituir o azucre. Vale, Como vale. vas facer unhas magdalenas sin azucre? Pois sustituindo o azucre por plátanos. O plátano. O sea, que o que ven sendo o azúcar vai ser todo natural, non? Claro, vai ser todo natural. Mira, aquí teño das froitas. unhas uvas pasas que están hidratadas, vale? Están aquí hidratadas, entón vamos a botar unhas pouquiñas pasas tamén. Estás tirando uvas pasas en riba do plátano. Estou tirando, non, estou botando o segundo ingrediente. Uvas Engadindo. Uvas pasas con plátano. Sí, uvas pasas son doces, Sí, o plátano é doce e non hai azúcar. Sí. E aquí teño... Eu que quero saber é se vai saber ben isto. Vais a ver ben. Sí, Aquí sí, teño vale. unha laranxa, vale? Vale. Entón vamos a botar o zume dunha laranxa tamén. Como é o zume da laranxa normalmente? Si está ben, está doce. Doce. Claro. Entón vamos a botar... Pero que non sexa amarga a laranxa, No, pero Si esta che non amarga...
Mira, esta é a base que vai dar dulzor Sí. tanto a magdalena como o acompañamento que eu vou facer Ti despois. na casa non tes exprimidor, verdad? Non me fai falta. Non, xa vexo. Mira, Por eso, mira. que maravilla. E queda ben exprimidinho. Faz Mira. brazo, non? Así. No, Exprimidor, fago mau. Mau. Vale, faz mau, faz mau. Entón aquí vamos Que a botar matraganto de risa. unha esencia como é a auga de azar, Ah, para darlle un toquiño así tamén de alegría. Mira, un poquinho de auga de azar. vale. Auga de azar. Auga de Isto é, azar. claro, estamos na feira de abril, non? Claro, por eso. Estamos un pouquiño Isto é- así andaluces. É un guiño, é un guiño. Un guiño, Fágolle non? un guiño. Un guiño. Mira, Un guiño á feira de abril. é medio yogur natural sen azúcar tamén. Vale. Entón, agora todo isto vou no batir. E vou facer unha pasta que vai ser 12, Pero vamos a ver. sin azúcar. Pero vamos a ver. Cantas veces che dixen eu que non hai que facer ruido neste plató? Cantas veces uso a batidora? Mira a Estefanía Colmeiro. E Estefanía ainda por riba batendo, que ela xa sabe que non ten que bater por nada. R que R. Batendo a muller aí. Non podo esperar toda unha eternidade por ti. Quedou un pouco romántico, eh? Dixéchele Bueno, un pouco, non xa. podo esperar toda unha eternidade por ti. Bueno, muller, pois se tes que bater, bate. Ti bate, muller. Gracias. Bate, anda. E agora que fago? Eu quedo aquí, non, eu só. Estamos dous batendo. Ven. Non, queres que vale contigo? Ven. Os dous batendo aquí. Achégate aquí, Vale. que che vou a explicar. Eu estaba batendo os dátiles. Sí, eu intentarei escoitarte, vale? Espera, que me Vale. asomo así un poquinho máis. Estaba batendo os dátiles. Perfecto. Porque eu para esta receita de galletas sin azúcar añadido, pero que si leva azúcar, que é o propio azucre da Dos froite, dátiles ou en este vale. caso está nos dátiles. vale. Os dátiles hidrateinos en auga quente e agora estaba facendo unha pasta con esos dátiles e con auga. Por dai. E isto vai a ser o que endulce estas galletas, pero tamén valdría para endulzar un bizcoito. Bueno, se hai xente na casa que consume cousas sen azúcar, que nos chame 664-483-419. Queremos saber que é o que tomades sen azúcar. Eu, por exemplo, tomo café sen azúcar. Xa levo moitos anos tomando café sen azúcar e agora estou acostumado. Sabes? É que Agora se o lle boto paladar azúcar, edúcase. sábeme moi doce. Efectivamente, o É paladar ao curioso, final edúcase. Claro. Si se acostuma a tomar cousas moi doces, despois vai nos estar pedindo continuamente O corpo. azúcar. Efectivamente. Porque o corpo é vicioso. Eche vicioso, Se ti lle das eche. azúcar, o corpo pide azúcar. É así. E algún é máis que outro, sí. Bueno, chegou o momento de chamar a nosa convidada de hoxe a ver que lle parecen as receitas que estamos facendo a María José de Teo. Un aplauso para ela. Está por aí, María... Ai, sí, María José. Ai, como van correndo, María José. Con Hola, María energía. José, ¿qué tal? ¿Qué es esto? Es deuda. Ah, Lo vale. ofrecido es deuda, el muesli. Ah, vale. Prometiches muesli. Sí, e traes a cambio muesli. de- A cambio de receitinhas. Sí. Ai, muesli de... Aquí o tedes, eh? O muesli de María José de Teo. Que María José... Está bueno. Está bo? Ah, Sí. Prueba. Así, eh? Está bo. Tata. É do bo, eh? Casero, 100%. María José, ela dixo que é de Teo, pero coñece aos cociñeiros. Sí. Porque digo de ves, quen? Porque ti ves de Silleda, non? Desa zona. De por aí. No, estamos vivo en Teo, en Los Ajá. Tilos, e os fins de semana son da zona de Abades, de Silleda. Ai, da Val de Ah. Silleda, ves, aquí xa sabe, xa coñece, polo menos a Estefanía xa a coñece. Imos ver que é o que pasa. De momento están disimulando os dous como se non a coñeceran. Nada, de nada. Eu quería che preguntar, María José, por que se che deu por receitas sen azúcar? Porque, como decía no vídeo, a familia pouco a pouco, o meu marido son varios irmáns, máis da mitad son diabéticos. Ah, Por unha parte por eso, e por outra o tema de coidarse tamén. Claro, porque, que está ben. Inda que non sexes diabético, o azúcar... hai que dicir que o azúcar bobo non é. Gústanos, sí. Sí, Pero bobo non é. Eso é así. Vamos ver o que fai Estefanía. Veña, vente comigo. Hola. Estefanía, ¿Qué a tal? rapaza a que non coñeces, que é esta De Estefanía. nada. Trouxo María muesli. José. Trouxo muesli. Probáchelo. Sí, está boísimo, eh? Está boísimo. Moi bo, moi bo. Ves, ten copos de avea. É verdad. Bueno, a probar. A ver, proba. Proba, aí, proba. ti. Estefanía probando, eh? Está moi rico. verdad, está bo. Despois levamos a Xulio tamén. Bueno, que estás facendo? Ven que María botaste José, aí, que é eu vou facer manteiga de unhas- cacahuete. Sí. Ah,
manteiga de cacahuete. Moi ben. Vou facer unhas galletas e a base que usei para endulzar estas galletas foi unha base de dátiles. Dátiles, plátano e despois tamén usei crema de cacahuete e un ovo. E agora, como fariña, bueno, que non vou usar fariña, vou usar avea. Vale. Vou usar unha fariña de avea e copos de avea. Unha mesturiña, unha mestura, non? Porque tamén é unha opción para celíacos. Ah, vale, entón, isto ademais de non Porque levar non leva azúcar, gluten. tamén o pode tomar a xente que é intolerante ao gluten. Efectivamente. Está ben, está ben. De fariña de avea usei 120 gramos e de Copos avea, de avea, sí. de copos, 100 gramos. Vale, 220 en total, non? Entre un mailo outro. Vale. E un datiño tamén curioso, porque moitas veces, a mellor, pois só temos os copos de avea e non atopamos a fariña, pois podemos triturar os copos e xa xa facemos está. a fariña. E entendo que en todo isto o que vas facer é a masa toda das galletas. Claro, Vale. esta pasta que ahora vou mesturar. Que mesturei o plátano, a pasta de dátiles, o ovo, unha cullerada de manteiga, unha pizquiña de sal. Lembrar que, aínda que sea doce, hai que botarlle sal. Hai que botarlle sempre sal, xa o dicimos sempre no programa. A fariña de avea, os copos de avea, e voulle botar tamén un chisquiño de esencia de vainilla. Ah, vale. Ti azar non lle botes. No, Ti o guiño andaluz para outro día. eu son che máis do norte, entonces pa andaluz deixo a O Xulio. guiño andaluz para o que é medio vasco, non? Efectivamente. E tamén lle botei unha culleriña de postre de impulsor, vale? Ah, vale. Bueno, pois entendo que isto vai ser toda a masa das súas galletas. María José, que che parece? Ten boa pinta. Sí. A ver. Isto para acompañar o café. Dixo ten boa pinta, a ver. A ver. Por ahora, A ver. Por agora estáse formando a masa. Sí. A ver. Vamos ver o de Xulio Mato, veña, tira Hola, paño, hola. María José. Que xa está metendo aí Hola, María José. Hola, nas que tal? rosiñas do Mira, eu forno. vou vos explicar o que fixen. O primeiro de todo que fixen é a miña base. Que a Vale, teño que lo vai aquí, facer Madalena, non xo dixo, pero vai facer Ajá, Madalenas. moi ben. que teño aquí. E se queredes probar, un chisquiño para que vexas o dulzor que ten. Que estas son unhas Parece pasas. a papilla dos Sí, becerros. proba. Sí, sabe a papilla, sí. Sabe, tal Claro, cual. porque leva laranxa, Popotito. leva laranxa, Oh, yogur, dá plátano. máis. Tá No. Entón, ves, que Está está bo, doce. Solo Sí, sí, que sí. a froita, Sí, sí. que son uvas pasas, e a laranxa, Que rico. e o plátano. O plátano moi maduro. Vale. Nótaselle ese regusto do plátano tamén. Sí, Eso é. Despois botei aquí Está 12, que é o que Está buscábamos. 12. Sí. Entón teño aquí 3 ovos, 200 gramos de fariña, un poquinho de impulsor químico e a base da fruta. Vale. Entón, mesturei todo e sale outra cousa que parece ainda máis a papilla dos nenos. Vale. E agora isto estou todo metendo vaise nestes moldes. converter nas magdalenas, o que estás poñendo nos moldes. Estos son unhas magdalenas express, porque isto vai levar 10-12 minutos no forno, poñendo así pouca cantidad. O sea, tempo real, case, eh? Tempo real, sí, Tempo sí, real, sí. programa. Sí, sí. Mi má, non Entón. pide maxia, ven con todo, eh? Oxe, bueno, hai que arriscarse, non? O do impulsor químico que é a levadura. A levadura química. Sí, unha El levadura desas que hai nos el queda supermercados. mellor dicir Impulsor, pero Claro, igual claro. vas ao súper e No, igual él é así, é lévedo, pero el di Sí. impulsor químico que queda Bueno, é que eu mellor. Sí. normalmente levedo chamo ya fresca, entón por eso... Teño que preguntar, María José, cal das dúas pensas que che pode gustar máis? É difícil, xa o sei. Sí, é difícil. As dúas, habrá que probar, Se a ti non te molles de momento. No. No? Eu son dura. Xa. Aparte, el foi o meu xurado. Ui, Sí, na festa da rosquilla... para. Venganza será cruel. Para. Foi o teu xurado? Sí. En algún concurso Sí. así gastronómico ou así? Sí. É malo. Non levei o premio. Pero, Cañotas, vou che dar un dato que ainda non sabes. Que? Eu presentei tamén unhas rosquillas nesa festa. Para. Sí. Para. El Eu foi fixe unhas o rosquillas. xurado. Sí. E Xulio estaba de xurado. Tampouco ganaches. No, Xulio non sabía que eu presentara as rosquillas. Ajá. E votou polas rosquillas máis deliciosas. Eran as túas. Eran as miñas. Bueno. Eu neste intre vou meter isto no forno. Vale. Entón, a ela botaches, pero ela non. Pero eu non sabía de quen era a rosquilla. Ela non eu non era o sabor, eu era a originalidade. Ah, é verdade. Bueno, María José, tenche que pedir que vayas á zona de sufridores que Perfecto. presentes nesa cadeira de ali, despois discutimos, vale? Vale. Bella, grande María José, un aplausiño para ela, que está con nós, con a volta co prato, maravilloso.
Ai, vamos ao Ao forno. forno, sí. Ti pouco Porque máis, lévalas, Sí, Lévalas eu- sin querer, Eu vou sumando puntos día tras día, Sí, como sí. ves. Canto tempo? Vamos a dar 12 minutiños aproximadamente, como ves, a uns 160-170 graus. Perfecto. Imos ata a Coruña, ali está Carmen. Carmen, que tal? Boa tarde. Hola, boa tarde a todos. Como estás? Moi ben, moi ben. Aquí vendo noto animada. Ti xa estás de fin de semana, non? Sí. A nós ainda nos queda un cachiño. Bueno, eres de postres ou non? Bueno, a verdade é que fago poucos postres, Bueno, pero cómelos ao millor. pero como se encántame. Xa, normal. E que che vou dicir eu? Os postres, cando os comes, gustache que leven pouco azúcar ou moito? Bueno, gústame o azúcar, a verdade. A todos nos gusta. Xa, ti és pero- como a mí, non? Eu teño vivía cun rapaz que botaba literalmente caldeiros de azúcar no café. Meu sogro. E collía, pamba. Eu dicía, iso non é café con... Como suelen decir, hasta que aguanta a cuchara. Exactamente, sí. Eu non sei se coñeces xente así, Carmen. Sí, eu trato de agora cada día comer un pouco menos, xa me acostumbrei a tomar o café sin azúcar. Ves? E é pouquiño a pouco, porque Ves? non é sano. É que é todo cuestión do gusto, sabes? É ir Claro, acostumando claro. o padal, claro. O padal edúcase. Claro. O padal edúcase. Sí. Bueno, Sí. Carmen, pois a seguir cuidándose, quitando o azucre pouco a pouco e a durar moitos anos. Vale, moitas Veña, gracias. un bico. Bueno. Graciñas. Chao. Un abrazo a todos e feliz fin de semana. Adiós. Igualmente, feliz fin de Igual. semana para ti e feliz festivo luns, Vale, Paso ben o día. graciñas, igual. Veña. Adiós. Chao, Adiós. hasta loguiño. Bueno, Xulio, que... Parecías un médico de cabeceira. Verdad? Sí. Pero porque eu son un home de letras estudiado. Sí, sí. É así. Bueno, os doutores son de ciencias, pero bueno. Pero eu son de letras de que leo. Ah, Entendes? vale. Quedas aquí cas cousiñas, non? Moi ben, sí. Ti, Estefanía Barbén? Estupenda. Xa ten todo recollido, maravilloso. Pois vamos contar cousiñas a Galicia, porque sempre será mellor comer unha mazá, iso é así. Pero de cando en vez a todos nos apetecen as lambetadas. Unhas galletas caseiras, un biscoito, un flan, pois imaginade o drama se non lle podedes engadir azúcar ás vosas receitas. E niso andamos hoxe. Cada día temos máis propostas que nos permiten cociñar con alimentos que son naturalmente doces, como a froita ou receitas pensadas para facer con edulcorantes, que poden resolver a papeleta. Pero sí, o gran problema é que non sempre están moi ricas. Pero tranquilos todos, Hoxe temos dúas receitas deliciosas que non levan azúcar e que farán as delicias de todos e todos os que aproben. Palabra del arpeiro. Tomade nota das propostas de Estefanía e Xulio ou, como sempre, consultade as nosas redes sociais. Ali estará todo. @avoltascoprato. Cada día somos máis platters, e queremos seguir sumando xente. Estefanía Colmeiro, cóntame como vai a túa receita. A miña receita vai vento en popa, Vai vento un popa, pero sin azúcar. pero sin azúcar. Sí. A ver, sin azúcar... Bueno, sin azúcar químicos, pero leva azúcar de fruta. Sí, xa sabemos. Cal é o azúcar da fruta? A fructosa. Toma! Si, non? E por que estás así tan alterado? Porque é o fin de semana. Ah, É fin de venres. semana. Claro. Vale, sí. vale. A ver, Veña, nesta manga teño a masa que fixen de galletas. Sí. A ver, podríamos darlle forma de ruliño nun papel film e refrixerala para que despois sería cortar e darlle forma de galleta. Pero aquí, como non temos tempo, Vale. pois a metí nunha manga. E E vai aparte é facer moi simplemente cómodo. o que é a formiña das galletas así, non? Un a unha. Que guai. Aquí temos esto, a pasta que fixen co plátano, cos dátiles, coa manteiga, Coa avea, a fariña da avea. coa manteiga de cacahuete, porque leva Ovo. manteiga de cacahuete, ovo, os copos de avea, A que? Copos de avea. Como? Copos de avea, E que máis? Avea. Fariña de... fariña de avea. Señoras e señores, pregunta de concurso, 50 euros en xogo. Que tipo de fariña usa hoxe Estefanía para as súas galletas? Avea. Estás segura de que é fariña? Segurísima. Non será de millo, de No, trigo? no, de avea. De avea? De avea. Vale. 664-483-419, chamade 50 euros en xogo. Estamos a final de mes, hoxe é día 28, é venres, hai que gastar os cartiños no que queirades, eu aí non me meto. Ti en que gastarías os 50 euros? Eu, pois agora mesmo nunha boa cea. Sí. Sí, ou non vou xantar. De papatoria, vamos. Invitarías, non sei, iríamos os Con dous. 50 euros. Con 50 euros, ou pagas o meu, e ti xa pagas o teu. Dá pa min e non sei. Si tal convido ao postre. Vale, o café sen O café. azúcar. Sin azúcar. O café cunha Unha galletiña. galletiña sen azúcar. Bueno, tamén lle engadín un pouquiño de chocolate. Que trisquei así un pouco co coitelo.
para darlle aí un toque que guai. de... Chocolate negro, intúo. Sí, negro, sin azúcar. O sea que non leva azúcar. Non leva Moi ben, azúcar. moi ben, moi ben. Se te pilla, dis que Pero- é chocolate con leite. Imagina que dis chocolate con leite. No, pero non o é. No, non é. Porque vamos a ver, tampouco decir sin azúcar nos ten que tirar para atrás por decir non vai a estar rico, para nada, todo o contrario. Vámoslo comprobar con estas galletiñas. Vai no comprobar hoxe a convidada, cando Sí, proba as sí, sí. galletas. Teñen un aspecto Aparte, maravilloso. Moi ben, e isto ao forno, non? sí, isto ao forno. Voulle botar nos piñóns. Dolle así un pouco de... Aplástalas un pouquiño, non? Efectivamente, boto os piñóns e xa, ben. despois, así. Moi ben. Vale. E ao Pois forno. mentres pos os piñóns, vamos con Xulio a ver que nos conta. Xulio Mato, Xulio Mato. Hola, Cañote. Que tal? Moi ben, mira, este é o meu acompañamento. Estou facendo... Isto que é un invento dos teus? É unha- Invento sí. made in Silleda? É unha semimousse, unha pseudomousse... Unha semimousse ou pseudomousse de pseudomousse? queixo sin azúcar e co puré. É que xa me parecía O puré que que tiñamos. cheiraba o lío ao puré, Claro, sabes? cheiro o puré. Entón, que fixe? Montei unha pouquiña nata, sin azúcar, e Como lle gusta recalcar que non leva azúcar, E botelle Encanta. un pouquiño de queixo crema, Moi sin ben. azúcar. Sen azúcar tamén, o E despois queixo botei crema. o puré 12 sin azúcar, Ti que fuches o apartado sen azúcar do supermercado. e collín todo o que había. E todo o que había, ras, levou no Pois, para a casa. E agora xa temos aquí esta Ajá. mousse mesturada. Está Fanny no forno. Sí, canto tempo é. Fanny, canto tempo é? Necesitas axuda? 14 minutiños, a 170 grados. Nada máis. Que Primeiro queres? poñemos o forno a 200 grados Ajá. e cando vamos a meter as galletas baixamos a 170, 14 minutiños. Que queres? Pavo, can, jalo? Jalo. Jalo, un jalo. Haberá por aí un jalo. Hai un jalo. Ese. Por veña. Dentro de uns minutiños. Igual necesita máis televisiva, Un pero... pouquiño. Nós facémolo. Bueno, piquei un poquinho de chocolate negro sin azúcar, Ajá. tamén, e botello para ter como unha especie de stracciatella 12, pero sin azúcar. E nada máis. Como lle gusta? E con eso xa temos sin unha- azúcar, e todo sin azúcar. E hoxe, a voltas co prato Xulio cociña sen azúcar. Magdalena sin azúcar. Madalona sin azúcar. Querelo probar? Ai. Sí, veña, dame un Sí. pouquiño. Mentras vou pa xunta Estefanía que hai chamada de concurso. Veña, A este gusta. vai. Opa aí. Está bom? Moi Sí. boa. Mini punto para... Espera, déixame atender a Manuel. Hola, Manuel, que tal? Boa tarde. Hola, buenas tardes. ¿Qué Como tal? estás? Ben, A ver, ti comes con azúcar ou xa o quitaches da dieta? bueno, algo quiteno, pero ainda algo de voto. Xa, pasche como a min, que vas ao médico e dixe que non podes tomar algo e ti, bueno, pouquiño a pouco. Vamos pouquiño a pouco, non? Bueno, eres larpeiro ou non? Algo sí. Xa, pois que faena, Quitar o azúcar sendo larpeiro... Algo Temos alpeiro estas son. alternativas. Sí, pero bueno, xa sabes que podes facer as recetas que estamos facendo hoxe no programa. Veña, vamos alá. Por 50 euros, que tipo de fariña usa hoxe Estefanía para as súas galletas? Farinha de avea. Moi ben, 50 euros que marchan para Vigo, para Manuel. Genial. Un aplauso. Manuel, xa sabes que estás convidado, podes vir cando queiras ao programa. Vale. Veña, un bico grande. Veña, un saludo para todos. Chao, Chao, hasta logo. chao. Ti estás moi tranquila aquí, non? A ver, eu estou moi tranquila, estou moi segura do Vente, que vamos das ver, miñas vamos ver, galletas. vamos ver. Vamos Mira, meter mira, presión. mira, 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 Vamos mira, ver. mira. Oh, mira, que me dera, está dando voltas á manga pastelera. Que me dera? Que se lle romper, Aí, ademais así. Dame igual, que sexe No, por mí. no, non rompe, que isto está... Que ti sabes a cantidad de xente que Fai iba- unha máquina buenísima isto. Sí, sí. Sí. Mira, xa está a miña mousse, que despois vamos fazer un corteciño aí. Ajá. As magdalenas xa están subindo, entón eu vou empezar xa casi co meu emplatado, Vas a empezar con platado, tranquilamente, Sí. non? Ou que? Ou espero. No, sí. Eu, mentras tanto, vou falar con María José. De que vas falar? Pois non sei, da vida. Evita a festa da rosquilla. Vale. Creo que lle vou preguntar pola festa da rosquilla a María José. Sí, apetéceme. Sí. Sí. Quedade aquí, veña. Marcho con ela. Hola, María José, ¿cómo estás? Hola, Fran. ¿Cómo estás? Bien, bien. Vou me poñer aquí contigo. Bien, Ay, bien. ay. Hoy nada nerviosa. Non estás nerviosa? No. Nada? No. Los que ocurren son ellos. Son eles os traballadores, Sí. verdad? Sí. María José, eu quería che preguntar pola Cuéntame. festa da rosquilla. A ver, Dime. que pasou aí? Ti viñaches un pouco indignada ahora. No, es verdad, no. No porque ganó una amiga. Pero un pouquiño sí. No. No, aparte creo que en el... No, a ver, la historia es que es a ciegas, o sea, no sabe ni quién es ni nada, y se lo dije después de... A ti non De hecho, non sospeitas un pouco votar un poquito por el mío.
Un pouco. Sí, porque daban puntos, daban Voté un puntos. pouco. Non todo o que tiña que votar, pero... Claro, no convenció a los demás, miembros del jurado. Pero él sí. Sí, bueno, a él le gustaba, pero bueno, creo que le gustó también más el que ganó. Sí, tenía más curro. O mellor dixoche. No, Verdad que Xulio, sí? non estamos falando contigo, déxeme falar con María Confiesa, José. confiesa. Gracias. Bueno, a ver, como ves as receitas? Ah, están muy apetecibles, Sí. Sí. Eu creo que... Deseando probarlas. Claro, vin aí tanta receita tal que dixen eu igual lle roubo para o fin de semana, para levar para casa. Tamén é verdad, Para sí. mañán pola mañán, levantaste... galletas, las magdalenas. Claro, levantaste tal, un poquinho de galleta, unha madalena, co Aparte café. que quedas bien. Quedas ben. Sí. Levo yo a moza, ves? Justo, era lo que iba a decir. Si duermes en casa de alguien, Xa lo sacas por la mañana, xa café... Está. E quedas como un señor, e digo, fixina seu. Justo. Verdad? Ayer en el programa. Bueno, pero non, porque despois xa saben que non fun eu. No, es verdad. O forno, teño que marchar. Vémonos agora. Muy bien. Veña, grande, moitas grazas Vale, por estar vale. aquí. Vamos alá. Ai, Estefanía. É o galo, non? Estefanía, o galo cando cante día. Casi tiro o micro. Cando Día. canta. Vamos alá. Vamos a... Abre o forno, te. Ai, de verdad, Ti non lle des a espalda á cámara, que te teñen que ver na casa. Ai, vale. Ai. Ao final abre ela. Ves, Claro, ves? é que por non Como un traballar. gaño, Como un gaño, É un artista, Destes vos conto, como un gaño, Aí están, as galletas de Estefanía Colmeiro. Vamos a dar un aplauso a Estefanía, que o merece. Gracias. Que maneira de engañar, Oh, Mira que pintaza. no, está moi ben, Faime o favoriño de coller unha galleta. Ah, podo coller. Home, e degusta. Doche permiso. Pero que lle pasa? Por que Este non le gusta, este por que- papa. Por que está tan amable hoxe? Que lle pasa? Porque é viernes, cañón. Claro, Ah, xa. porque venres. Que? Va, por Sí? Dios. A ver, porque estes ricas agora non te papes toda a bandexa tampouco, No, pero está boa, Bomba. Teño un palo de traballar neste programa. De verdad. Bueno. Te va a rir. Va a rir, pero necesitaría 5 minutinhos máis. Pero bueno, vou non sacar. Vale. Pois quedan nos dous de programa. No, pues vou non sacar. Faltalle un pouco de dourado. Sí que Ui. le dedaron... Ah, no, sí que están, Bueno, sí que están. Sí que Vamos están. a dar o aplauso igualmente. Un aplauso para Xulio Mato. Están. Moi ben. María José, por favor, levántate que chegou o momento de probar. Vente comigo. Vamos alá. María José, ven lanzadísima. Yo Quere probar? lanzadísima. Quere probar? Ponte aquí. Sí. Ponte aí. Triqui, triqui. Ai, señoras e señores, hoxe fixemos doces sen azúcar, Sen azúcar. Que pasada, E mira que super rápido foi. Sí, a verdade é que sí. que un Bueno, 12 moi rápido, non? moi rápido. Vamos alá coa pregunta de concurso. Segunda, 50 euros en xogo. Que froitas usou Xulio na súa receita? Pasas, plátanos e laranxa. Estás seguro? Plátano, pasa e laranxa. 50 euros en xogo. 664 483 419. María José de Teo, cando Empiezo. queiras, podes probar as dúas receitas. moi Incluso quente, podes probar as pero- magdalenas Empiezo por que esta. están sen cocer. Empiezo por esta, entonces. No, non están sin cocer. Falta un pelín. Están case cocidas. Case cocidas. Bueno, imos ao centro de Galicia. Carlos de Chantada, que tal? Boa tarde. Hola, buenas tardes. Como estás? Ben, mirando o programa como todos os días. Así me gusta. É o que hai que facer. Tens razón, é o que hai que facer. Veña, por 50 euros, Carlos, que froitas usou Xulio na súa receita? Pasas, plátanos e laranxa. Moi ben, 50 euros que marchan para Chantada. É para a súa festa do viño. Hai unha festa do viño ali, en Chantada. Boa, espectacular. Un bico grande, Carlos, gracias por chamar. Igualmente para todos. Chao. As festas a verás todas, Sí, non perde unha, as festas gastronómicas son todas A de mías. Chantada non é moi gastronómica. Vamos alá. Bueno, chamámoslle gastronómica. María José, ti crees que resolvimos a misión, que chegamos ao nivel ou non? Antes de que digas nada. Sí, sí. Sí. A ver, a esto le faltaba un poquito de cocción, me imagino que... pois... Son esos Agora dos sí, minutitos. agora sí. María José de Teo, quen gaña o Voltas co Prato do día de hoxe? Fanny. Estefanía Colmeiro. Aí está, moi ben. Gracias. Bueno, isto non foi a revancha, no? Entendo que non foi a revancha No, pola no, festa no, da no, esquina. no. No, no. Segura? Segura? Sin cocer. Le faltaba un poco de cocción. Bueno, Sí. señores, señores, nos marchamos, vémonos o luns no, que non hai a Voltas co Prato, pero o martes sí que estaremos aquí, queden agora a Hora Galega. Chao, ata mañá.